seguimos adiante na nosa programación local, contentos sempre que ven alguén novo, bueno, novo non na política, pero sí, que visita os nosos estudios por primeira vez, por circunstancias varias, pero primeiro, porque levamos pouco tempo, damos voz a un montón de convidados, pero sempre vou recibir a xente que nos visita, como digo, por primeira vez. Que xa coinciden con elas en varios eventos, por suposto, neste último ano que levamos de andadura, de andaina aquí. Mira, por certo, isto van a ver aqueles que nos están vendo en Facebook Live unha imaxe agora mesmo da Praza do Obradoiro en directo, pois con esa árbore, con esa zona xa habitual para dar a benvida ao Nadal, con esa árbore, con esa instalación que está a piques de comezar. Unha imaxe en directo para aqueles que nos están vendo, como digo, na nosa retransmisión en Facebook Live. Mercedes Rosón, concelleira do Grupo Municipal Socialista, benvida. Moi bons días. Benvida a Radio Líder Santiago por dentro. Encantadísima de estar aquí. Mila Castro, concelleira tamén dese mismo grupo no Pazo de Raxoi, benvida. Bos días. Moi bo día e moitas gracias polo convite. Pois nada, para eso estamos, para coñecer a visión da actualidade de Santiago de Compostela aos ollos do Grupo Municipal Socialista. Mira, máis concretamente, falei co amigo de prensa e dixen, temos que coincidir, teñen que coincidir neste estudio Mercedes Rosón e Mila Castro, sobre todo por moitos motivos, pero un deles, unha última nota de prensa, que penso que esta é unha proposta que se vai levar ao vindeiro pleno, isto é así, a creación dos Parlex, porque penso que ainda que un escoite, vexa fotografías e demais, o mellor é que os nosos ointes se enteren desta proposición que a mí, a nivel personal, me parece moi interesante, penso que moi realista, moi futurista, pero neste caso non con termo moi real, que se pode levar a cabo, sobre todo para a potenciación de algo que vemos aquí cada vez que temos a empresarios, a autónomos, a comerciantes en diferentes campañas ou en diferentes propósitos, falan de que o comercio necesita un revulsivo a todas luces. Nos somos pyme, aínda que sexamos un medio de comunicación, enfrentámonos a calqueira tipo de circunstancia. Bueno, pues, que é isto dos Parlex? A ver, vamos a empezarse a falar. Bueno, pues vou empezar a explicar un poquinho. Bueno, primeiro, creo que é unha iniciativa que vamos a levar a este pleno, como xa se dixo, sí. E parecenos, a verdade, unha iniciativa bonita, é unha iniciativa agradable, pero por outro lado é unha iniciativa útil, é dicir, vai ter unha función, como non, de embelecer a nosa cidade e esas rúas que ao mellor poden ser un pouco máis tristes ou máis grises, pero tamén unha función social e unha función, desde logo, comercial, e isto non é un invento que se sacara o Grupo Socialista da manga. Hai estudios que revelan que efectivamente na contorna destas estruturas, cando se establecen nas rúas, pois hai unha maior afluencia de peóns. Entón, eu quero explicar un pouquiño o que isto non é máis que unha prolongación da beirarrúa, sí, que vai xenerar un espazo público que vamos no que vamos a colocar unhas estructuras que poden ter diferente mobiliario urbano, poden ter mesas, bancos, incluso algún cargador para o móvil ou para alguén que se queira sentar co ordenador. Entonces, bueno, son unhas zonas, como decía, con unha función social, porque vai ser un espazo de socialización, de conversa, de desfrute da veciñanza. Creo que non é unha idea innovadora en Santiago, sí que é certo que en poucos sitios hai estas zonas, falo da nosa cidade, sí. Pero podría poñer o exemplo de Concheiros, cando se urbanizou Concheiros, pois hai unha especie de apartados con banquiños, ao redor vegetación, debaixo de árbores para dar sombra, vale, e para estar. Tira un pouco a eso, entón. Eso é. Sí que é verdade que pola climatoloxía que temos en Santiago de Compostela, claro, gustaríanos que este proxecto piloto que nos estamos propoñendo, porque estamos falando de, en principio, poñer 2 parques naquelas zonas que despois de facer un estudo non solamente técnico, vale, que hai que facelo para que non interfira ni no tráfico, ni no urbanismo, vale, despois de facer ese estudio técnico e despois, e moi importante, de manter un diálogo
coa veciñanza, por suposto, pero tamén cos locais comerciais, e ver onde é máis axeitado colocar esas zonas. Dicía... Entendo que no ensanche, non? Sí, falamos do ensanche. E nos propuxemos o ensanche porque, si todos conocemos a nosa cidade, as rúas, as beirarrúas do ensanche son beirarrúas a maioría estreitas, donde cando te encontras con alguén veñen os teus amigos de frente, tes que apartar porque impides o paso dos peóns. Entonces, que mellor cousa que ter unhas zonas acomodadas. E enlazaba con antes, falaba da climatoloxía, porque o mellor estas estructuras non van a ser parecidas ao de concheiros, sino que van a ter unha cuberta. Terán que estar cubertas, porque senón na maioría do ano non as poderemos utilizar. Xa digo, creo que é unha idea bonita, unha idea agradable e unha idea para estudar. Tampouco estamos nós aquí para decir querémolo poñer aquí porque sí. Non, hai que facer un estudo. Sí, un estudo onde sería máis recomendable ou máis axeitado, non? E dialogar, insisto, dialogar coa veciñanza da contorna que se estableza e cos locais comerciais, por suposto. Bueno, son espazos de recreo, son non mini parques, pero sí que teñen funcionalidades varias de ocio persoal con un ordenador, traballar, de espazo de punto de encontro, que teñen varios factores. Poderíamos chamarlle, pois eso, mini parques ou mini praciñas. Mini praciñas, gústame. Claro, onde podemos socializar, conversar, descansar, definitivamente para desfrutar, para uso e disfrute da veciñanza. Bueno, o comercio, Mila e Mercedes, o comercio, outro día, un dos presidentes das asociacións de comerciantes dicía con sorna e con retranca galega que se hai que peatonalizar algo é a Sionlla, porque o comercio está todo ali, como que foi mudando, non sei se eses comercios tradicionais ou o comercio que antes estaba nos centros das cidades, agora mudou ao exterior. Antes eran as propias industrias en sí mesmo, pero ahora vemos que tamén o comercio en sí. O estades a notar tamén? É unha preocupación... Bueno, estás a notar, eu creo que palmario notorio na cidade que ocorre que, sobre todo na zona do ensanche, pois cada vez hai máis locales baleiros. O outro día facíamos unha rolda de prensa, a miña compañeira Mercedes Rosón e eu, e falando dos parques, precisamente, poñíamos o exemplo de Doutor Teixeiro. Era un exemplo que podemos ter todos na cabeceira da rúa, o que está máis próximo á Praza de Galicia, onde a ninguén se lles escapa que hai multinacionales que tiran do comercio tamén ese espazo de encontro, como pode ser o parque que hai na Praza de Galicia, pois aí hai, bueno, pois efectivamente un fluxo de peóns onde activan os comercios que están nesa contorna. Sin embargo, ao final desa rúa, pois vemos que non habendo estes espazos que nos propoñemos, insisto, que vamos a propoñer neste pleno municipal, non hai espazos de socialización e, polo tanto, aí contabilizamos pois unha decena de locales baleiros. Entonces, algunha fórmula teremos que, entre todos, buscar. É certo que agora no Concello tocalle a outros pensar ou repensar, pero nós estamos aquí para propoñer cousas e para, por suposto, apoiar en todo aquilo que favoreza o comercio local. E ten, Mercedes Rosón, que levas as áreas vinculadas ao urbanismo e demais, ten moito que ver ao propio como queremos crecer, ordenarnos, en fin, tamén pasa por aí, non? Sí, de crear espazos urbanos que estén concebidos precisamente para as persoas, non? É un urbanismo concebido para as persoas, que é unha dinámica na que os socialistas levamos traballando décadas. Eu creo que hai grandes exemplos da transformación de Compostela pois a través de todas as decisións que se tomaron a través do planeamento urbano, do plan especial e do plan xeral, non? E nos proxectos tamén de reurbanización se falamos do ensanche, pois xa temos exemplos de como mellorou a vida das persoas, empezando polo final, pois con cheiros, a pesar do polémica que foi a execución desa obra, pois neste momento, eu antes, o sábado, volvendo de
SAR do multiusos despois do gran evento da gala de ximnasia rítmica, eran xa as 9 da noite, facía unha noite fantástica, verdade? Pero eses espazos que se diseñaron nese proxecto dos que falaba antes Mila, estaban cheos de xente e ademais foi moi bonito ver como era multixeracional, porque había xente maior con xente máis nova, algún peregrino, e nenos e nenas, non? Entón, creo que hai que camiñar e seguir camiñando, e agora o Concello e o Goberno ten a oportunidade porque sabemos que está a punto ou que están traballando na reurbanización precisamente de Dr. Teixeiro, que é unha rúa moi interesante da nosa cidade, que efectivamente no fondo, xa chegando a Ponte Castro, pois hai unha decadencia moi grande a nivel tanto de hostelería como de comercio, non? Polo tanto, creemos firmemente en que a cidade necesita do comercio. O fenómeno dos parques industriais e das grandes superficies non é un fenómeno de Santiago de Compostela, existe, claro. Eu creo que en todas as cidades, non de Galicia, de España, de Europa e do mundo, é unha nova forma de consumo que se une tamén á compra por internet, que iso tamén altera moito o ecosistema comercial tradicional, e o que creemos que debemos traballar dende a política é de recuperar esa vida das cidades a través tamén do comercio, non? Porque o comercio é tamén relación, encontro e xerar lugares de vida, non? Polo tanto, creemos e apostamos firmemente por proxectos que axuden a esa dinamización. Hai moito baixo, falaremos da vivenda tamén, que é unha problemática, en fin, con os precios dos alugueres, pero falando do propio comercio, hai moito baixo no Casco Vello, na Zona Nova. O último negocio que hubo, o carón de onde agora mesmo está Radio Líder Santiago, foi un videoclube. Estamos a falar de que haberá moito emprendedor que quere optar a un baixo que quizáis en concellos limítrofes poden ou teñen a posibilidade de abrir o seu negocio e se van a Ames ou se van a outros lugares. Estamos, ou a áreas comerciais ou centros comerciais, estamos votando. Como podemos, eses baixos comerciais, claro, son privados, como podemos facilitar para que un alugue e para que outro sexa o inquilino, e que non pode ser que en pleno ensanche compostelán o carón da intermodal o un dos baixos que está aquí pegadiño sexa un videoclube, o último negocio que se montou. Sí, que me parece tremendo. Sí, eu coñezo moi ben esta zona porque eu vivín cando era pequena aquí, recordo perfectamente como na esquina de Avenida de Lugo con San Pedro de Mezonzo nos mercábamos o pan, que era o pan de molete tradicional de Compostela, que viña quente, unha verdura, bueno, había, e iso que estaba en pleno proceso de transformación e de creación desta zona do ensanche, non coñezo moi ben a zona. Eu estou completamente convencida que con respecto a este ámbito o pulso que está e a actividade que se está xerando en torno á intermodal vai a mudar tamén e está transformando de alguna maneira toda esta zona. Así o pensa. Eu o penso porque sí. É que non o estamos vendo, bueno, porque as cousas levan seu tempo, a intermodal está en fase todavía de peche, se vai a crear un gran espazo urbano tamén nesa plataforma que une a estación con a Avenida de Lugo e todo iso. É certo tamén que o tema da vivenda está condicionando moito. A vivenda é algo... Atopas un baixo, pero non atopas vivenda. Exactamente, ou a que atopas é carísima porque os precios mudaron e creceron moitísimo, e iso o que fai é expulsar a moita xente, tanto a residentes da cidade como a comerciantes, non? E porque ademais unha cousa alimenta a outra, se non hai... E o certo é que a poboación do ensanche está moi maior,
é certo que tamén empeza a ver, porque, bueno, eu como estou en algunha comisión, na comisión da cidade histórica, que abarca tamén o perímetro azul, e hai bastantes rúas do ensanche que están incluídas dentro desa comisión, pois hai moita rehabilitación dentro do ensanche, non? Pero todo ten que vir acompañado de proxectos e de políticas que axuden a correxir pois estas situacións. Eu estou segura de que o ensanche, que é un ámbito que eu quero moito, porque, como dixen antes, e vivín moitos anos tamén, moitos máis, porque xa son moi maior na cidade histórica, pero quero decir que creo que é unha opción maravillosa o ensanche para vivir. E, polo tanto, hai que traballar por dar axudas á rehabilitación, controlar todo o que relativo ás vendas de uso turístico e despois plantexar proxectos que incentiven, que impulsen pois a vida, a convivencia e o comercio nestas zonas, non? Que peso ten o peleteiro en operación, todo o que estamos a falar? Pois ten moitísimo peso. Acabo de facer unhas fotos porque a verdade a situación do edificio é absolutamente lamentable, a imaxe urbana é terrible porque as escaleiras de acceso precisamente por esta rúa están que debería alguén pois a propiedade, vamos, o Concello ten que instar a alguén a que desbrocen aquelo porque a imaxe, como digo, é lamentable, non? Ali estaba previsto e para iso estivemos 4 anos traballando intensamente para buscar acordos que permitiran crear o mellor dos espazos urbanos posibles, os mellor orientados, os que permitan pois facer moitísimas actividades, por suposto a vida do día a día, e ademais lugares de encontro, de relación, de actividades culturais, de actividades múltiples, non? Que pois permitan mellorar considerablemente e darlle un impulso a toda esta zona, non? Os comerciantes es que por aquí nos movemos xa nesa desesperación de buscar o proxecto adecuado, que a un gusta, a outro non gusta, isto sí, isto non, que fagan o que queiran, pero que fagan algo. Claro. Esa é a tal demanda que fai o propio veciño e comerciante, que fagan o que lles deixa, o que sexa. Sí, sabemos moi ben o que din. Vamos, que poñen o raseiro moi fácil para os políticos, sí, o que sexa. Eu creo que perdimos unha oportunidade tremenda por un erro político tremendo da oposición. Traballamos, como repito, de forma moi responsable, facendo partícipe a todo o mundo, a comerciantes, a hosteleiros, a veciños e veciñas da cidade, por suposto a oposición, para buscar unha saída, a mellor das saídas. Creo que chegamos a unha proposta fantástica para solucionar esa peza, a única, a última que queda no ensanche, lamentablemente porque por un mal cálculo político pues estamos como estamos, e a tristeza é ver como está a parcela, como está o edificio, a imaxe casi bélica da situación, non? Pois vaya mudando todo. Bueno, aqueles que siguen a conta do Grupo Municipal Socialista, nacida despois de algún periplo político, depois o tocaremos, queda tempo, pero moi frenético. Son moitos os asuntos que o Grupo Municipal Socialista propón, denuncia, critica, aporta solucións. Un deles tamén ten que ver coa oposición que ten tanto o Partido Popular como o actual grupo de goberno, pero que punto de vista teñen que se judicializase algo que penso que a priori é moi interesante, unha senda que une Milladoiro, Santiago de Compostela. Penso que ninguén está en contra dese proxecto, pero sí como pode afectar a nivel medioambiental, a nivel paisaxístico e outros factores. Estou falando da senda do banquete de Conxo. Que punto de vista ten o Grupo Municipal Socialista sobre esta actuación? Bueno, creo que fomos moi claros. O fomos agora, moi recentemente, e o fomos pois cando a finais do ano 22, creo que foi,
a Xunta de Galicia levou nos seus, a través da lei de acompañamento dos orzamentos, pois unha proposta dunha senda sin consensuar con ninguén, a lei de acompañamento permite, en base a un interese público, pois saltarse todo o planeamento, entre outras cousas, todo o planeamento urbano das cidades. Quero recordar aos que nos están e as que nos están escoitando que o planeamento e o urbanismo é unha competencia propia dos concellos, polo tanto, pois este proxecto, como outros que xa plantexan para os orzamentos do 25, que teñen que ver máis ca vivenda, pero neste caso remitíndonos a esta senda, pois sin facer ningún tipo de estudo de impacto sobre o territorio, e achou pois o goberno da Xunta de Galicia aproba o mesmo, de alguna maneira contrapoñendo cun proxecto que xa estaba aprobado dos Next Generation para pois a mellora de todo ese ámbito, non da senda, pero sí na zona do banquete de Conxo, con 1 millón de euros creo que de subvención, no que estábamos traballando dende o goberno. Nos, cando nos chegou e cando a min persoalmente, acompañada pola directora de área de urbanismo daquela, o director xeral de infraestructuras saca tímidamente un planiño con logo de unha asociación e onde nos anuncia, tiñamos unha reunión por outras cousas e nos anuncia isto, xa lle puxemos en riba da mesa o que significaba, nin caso. Cando correspondeu, cando se aprobou formalmente, o Concello presentou unhas alegacións moi claras ao respecto, detectando moitas cousas, pero as máis importantes afectaban fundamentalmente a todo o que ten que ver ca finca do psiquiátrico de Conxo, incluindo ao banquete de Conxo e en Santa María de Ser, non? As Brañas de Ser. Entón, claro, e dende aquela xa nos na oposición en varias ocasións levamos iniciativas ao pleno alertando de todo o que estaba acontecendo, non? E advertindo de todas as consecuencias que iban a provocar a execución deste proxecto. Por suposto, a veciñanza e as asociacións ecoloxistas empezaron tamén a impulsar iniciativas, primeiro de intentar chegar a un acordo razonable para correxir todo isto, e despois pois recurrindo á xustiza, porque evidentemente a falcatruada era de un nivel enorme, posto que se puxeron a executar a obra saltándose totalmente as indicacións que fixo a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia sobre como se tiña que executar esas obras nas zonas sensibles, nas zonas protegidas. Eu quero recordar que igual que a cidade histórica, a UNESCO declarou tamén no mesmo 1985 todo o Conxo e todo o entorno de Conxo, refírome ao monasterio e a finca do monasterio, incluindo, repito, o banquete de Conxo, patrimonio da humanidade. Polo tanto, estamos falando de palabras maiores. Agora xa somos coñecedores de dúas cousas. Unha, que tanto a xustiza española como a europea iniciaron dilixencias penais, e hoxe escoitei pola mañá que a Xunta vai a correxir, vai a presentar precisamente hoxe, creo que a unha, o novo trazado da senda. Que eso que dicía un pouco Borja Verea, non? Se por aquí non, polo outro lado. Xa, pero o que eso, claro, é que eu convídote de verdade a que veñas a ver como
crearon sendas novas en contra do informe que decía que marcaba as directrices patrimonio da Xunta, como talaron árbores centenarios nunha zona, ademais, no que non se cumpre nin siquiera a inclinación que marca unha senda que vai a ser unha senda que non é peonil, que é unha senda para ciclistas, porque é un proxecto de mobilidade sustentable. Sí. Como alteraron todas as escorrentías que son as que frenan nos días de chuvia pois a auga, pois todo iso foi o que fixeron. O que non se pode é que unha administración pública como a Xunta de Galicia a toda prisa aprobe un proxecto que non está testado. E as consecuencias, pois as veremos. Evidentemente, está moi ben que se corrixan os erros, pero a min gustaríame saber como van a correxir todo o que desfixeron. O xa feito, non? O sea, o que está narrando... E logo, perdona, sí. O que decía Mercedes, resulta que esta senda depende dunhos fondos europeos, pero que antes había un proxecto que xa estaba aprobado que tamén viña desos fondos e non era máis que a restauración desa zona. Entonces, claro, dille ti aos fondos europeos que che den os cartos primeiro para talar os árboles e despois para replantar. É unha cousa que non un sinsentido e unha irresponsabilidade por parte da administración pública que goberna este país, non? Bueno, pues clara posición do Grupo Municipal Socialista, sin sentido esta senda que, bueno, hoxe, tal e como informa Mercedes Rosón, haberá unha comunicación aos medios e, polo tanto, a cidadanía dese novo trazado, a ver que nos contan, que estaremos moi atentos para poder narralo. Outro día fai algunha semana xa, todo o Grupo Municipal Socialista se xuntaba de cara aos medios e, bueno, pois facía unha especie de decálogo do que aínda non se cumpriu nese pacto dende a oposición, pero de intereses comuns, non? Co Grupo Municipal actual e o Grupo Municipal Socialista. A día de hoxe, supoño que haberá moitos puntos de moi deficiente e tamén de necesita mellorar o grupo actual, non? E sobre todo de cara aos orzamentos de 2025, onde, ao igual que nos últimos, o Partido Socialista ten moito que dicir se saen adiante ou non. Isto é así, é unha realidade. Que aspectos aínda non se levaron a cabo? Que aspectos son máis urxentes de cara a esa Santiago de Compostela, capital de Galicia que mima e anela o Grupo Municipal Socialista e que neste caso pasa pola man de obra de BNG e Compostela Aberta? En que estamos moi deficientes? En que necesitamos mellorar? E despois falamos un pouco do contexto de... Bueno, en liñas xerais, creo que hai unha deficiente xestión da cidade, o estamos vendo, nos lo están dicindo as veciñas e veciños de Santiago, a nivel de xestión diaria, cotidiana, de mantemento da cidade, non? E iso é así, tanto a nivel de rúas, beirarrúas, de parques e xardíns, creemos que é máis que mellorable, non? Con respecto, pois, á execución dos orzamentos, pois, parecido, o sea, creemos que moitas dos compromisos adquiridos non se cumpriron, nos entendemos todo, porque estivemos ata aí un ano e pouco no goberno e coñecemos perfectamente as dinámicas que ten, pois, unha administración local nestes momentos, que é moi complicada, pero, dende logo, o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, actuou e actúa sempre con moitísimo compromiso. Creo que o noso talante foi sempre o de favorecer precisamente unha boa xestión, e o problema está en quen está executando esa xestión. Ten a mesma percepción que a súa compañeira? Sí, bueno, a percepción eu creo que é clara, e esta percepción que estamos transmitindo desde aquí é porque é o que recibimos de volta de veciñas e veciños. É certo que este goberno, pois nos primeiros meses, actuou en base a unhos proxectos e a unhas unhas cousas que xa nos tiñemos diseñadas
estou falando pois de diferentes parques infantís, de bueno, pois arreglos de asfaltado, pero unha vez que se acaba eso, pois hai que facer cousas novas e seguir facendo cousas como as que facíamos nós. E é verdade que nesa xestión diaria, pois este goberno amosa unha debilidade que é evidente. Unha debilidade que, por outro lado, estando na oposición, era algo que eles pedían continuamente, pois eso, que tiñamos que facer, falo tamén cousas de transparencia, de diálogo. Eles pedían sempre diálogo coa veciñanza. Bueno, estamos vendo pois que hai momentos nos que este diálogo non se produce. Non sei se foi onte os comerciantes, os restauradores da zona bella pedían, por favor, ter unha reunión e falar desa plataforma logística que anunciaron en rolda de prensa, non sei se foi en rolda de prensa, pero desde logo foi a Xunta de Goberno. E eles mesmos decían pues, nota de prensa chegou aos medios. Que ata agora non sabían nada do tema, que non había ningún contacto. Bueno, pois sí, dime de lo que presumes e te diré de lo que careces. Será, Mila Mercedes, falta de man de obra, de peóns? O grupo de goberno está conformado polo número de membros que hai. Bueno, pero crearon unha estructura importante de asesores e asesoras. Quero decir que ten unha estructura infinitamente superior a que temos nós. Crearon novas xefaturas de área, quero decir que teñen ferramentas, claro que sí, teñen dende logo, si nos fixéramos o que fixeron eles nesta legislatura, vamos, nos estarían quemando constantemente. Creo que estamos sendo moitísimo máis leais co goberno e que a cidade, porque ao final o que nos importa é a cidade, que o foron eles, o sea, en ningún momento, e hai que ver os plenos daquela e os plenos de agora, o sea, é certo que agora hai unha ronda menos, porque hai un grupo menos, non? Porque o goberno está conformado por dúas forzas diferentes, non? Pero o que sí é certo é que a nosa actitude e o noso traballo céntrase en falar ca xente, en controlar, por suposto, ao goberno e facer un seguimento de todas as decisións que se toman e estudar e estar no campo, quero decir, estar... Pero sempre dende fora, non? Claro. Sempre dende a oposición. En ningún momento sumar activos a hora de repartir áreas e formar parte dun grupo de goberno. Eso nunca se plantexou, nin se plantexa neste novo escenario. Porque non foi posible e nos estamos moi centrados no importante, e o importante é resolver todos os problemas e tamén facer propostas como esta e outras máis de presente e futuro para mellorar a cidade. Nós temos moi claro o noso proxecto de cidade, coñecemos moi ben o territorio, coñecemos moi ben as persoas e queremos, sabemos o que queremos, non? Entón, nós podemos ser útiles e estamos acreditando que o somos, cousa que non fixeron eles cando correspondeu. E non o digo con nada que non sexa pois algo absolutamente contrastable, non? Recta finalísima, orzamentos 2025, xa hai conversacións entre os grupos e demais, o grupo de goberno, co grupo municipal socialista. A negociación dos orzamentos, teño que decir que non comenzou, non hai ningún documento riba da mesa, e o único que podo decir dende aquí é que, afondando no que decía Mercedes, o noso obxectivo é mellorar a vida das veciñas e veciños do noso concello. Polo tanto, cando chegue ese momento, nós estaremos pendientes deses orzamentos, máis alá de trazar líneas vermellas, amarillas, verdes ou de calquera color. O noso foco está centrado na vida das nosas veciñas e veciños, tratar de mellorar a nosa cidade. Cando digo a nosa cidade tamén me refiro ao rural, a veces se nos escapa decir cidade seguido cando é o noso concello en xeral. Polo tanto, o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista vai estar pendente deso, pero ahora mismo non hai nada arriba da mesa. Con propostas concretas tamén para incorporar a eses orzamentos. Mercedes Rosón, vostede foi un tempo atrás un vídeo que circulou moito por ese famoso pleno das BUT, unha Mercedes Rosón que
que te vimos emocionada, porque aí era o inicio de algo que está aberto agora mesmo, un expediente, unha guerra loita ou discrepancias co grupo que lidera a agrupación local no Partido Socialista. Que máis podemos decir sobre isto? Como está Mercedes Rosón? Non sei. A ver, ese vídeo, eu estaba falando en nome de todo o grupo municipal, o sea, de unha postura clara, inequívoca, de todos os que conformamos, das 6 persoas que conformamos o grupo municipal. Eu era responsable son a responsable de urbanismo e, polo tanto, tocábame a min, pero estaba falando e igual de emocionados e emocionadas estaban os restos dos meus compañeiros e compañeiras, non? As cousas xa son coñecidas, pero nós, repito, non temos nada que falar de cuestións orgánicas e o único que nos ocupa e nos preocupa é a cidade e a nosa responsabilidade e o noso compromiso con Santiago de Compostela. Ese é o único motor que fai que estemos moi preocupados pola deriva da cidade, escoitando a veciñanza de todo o territorio municipal e tratando de aportar cousas que favorezan e solucionen a vida en Compostela. Non hai ningunha outra cousa da que falar, porque de verdade que nos creo que estamos sendo tremendamente prudentes con respecto a cuestións que non lle afectan para nada a cidadanía, porque nós somos representantes desa cidadanía que nos exixe e nos pide que traballemos por eles. Teme que este expediente poda truncar eso que son os seus desexos e anhelos, que chegue unha decisión? Non vou a falar de futuribles, nos nunca o repetimos constantemente, non con isto, sino con calquera outra cousa, cos mesmos orzamentos. Nos estamos traballando e centrados única e exclusivamente nunha cousa, que é en Compostela. Vale, pois esa é a postura do Grupo Municipal Socialista con discrepancias que son máis que evidentes dunha división claro, entendemos, ou a cidadanía pode entender que temos aí unha bicefalia, non? Que máis que real, e polo tanto, se hai algún tipo de postura, non se quería argumentar algo dese expediente aberto, non, pero bueno, son as declaracións, micrófono aberto para que expoña Mercedes Rosón e Mila Castro, que, penso que ao final o que nos interesa máis do orgánico, que tamén, sobre todo, cando interfire as persoas, cando unha Mercedes Rosón e Mila militan no PSDG-PSOE dende que seguramente non nacera, non é que se este chamando maiores, nem moito menos, pero bueno, son circunstancias que ocurren dentro dese partido e, polo tanto, seguramente que o están padecendo máis alá de a postura e das verbas que manifestan. Bueno, o certo é que o tempo dará ou quitará razóns, poñerá cada un no seu sitio, cada un terá que asumir as súas responsabilidades, cada un poderá expresar e dar as explicacións que teña que dar e, por suposto, eu tamén, pero ahora mismo era o que decía Mercedes, non toca este tema, non toca. Nós estamos centrados no que temos que estar centrados, que é moito, porque Santiago ten moitas historias abertas, necesitamos que se vaya mellorando o día a día dos que aquí vivimos, residimos, temos un negocio, estudamos, etcétera, etcétera, etcétera. E sobre todo os maiores tamén, que antes o nomábamos por encima e un de cada 4 son maiores de 65, un de cada 4 veciños de Compostela teñen máis de 65 anos e tamén para eles existe esta cidade. Graciñas as dúas, mira, estirámonos de tempo, pero é o bo que temos, que non temos un tempo limitado e podemos estendernos. Vos convido, tanto Mercedes como Mila, para que viñades aquí noutro momento. Esta é a vosa radio tamén. Moitísimas gracias. Graciñas as dúas, grazas.